17 de maio, este sábado, é Día das Letras, que soe con toda a forza do mundo a nosa lingua, con forza que nos transmitiron as pandereteiras durante décadas e décadas e décadas. E, por certo, unha forza, Rocío, que este sábado, sen dúbida, 17 de maio, temos que sentir todos e todas, pero que se ten que estender ao resto do ano. Fagamos o ano das letras, que é máis bonito, verdade? O ano das letras galegas, por suposto que sí. Bueno, por falando das letras galegas, polo de agora non dura un ano enteiro, temos aí esa data sinalada ao sábado e hai unhas mulleres en Cerceda, cas que estamos hoxe, que están tan contentas do recoñecemento que se dá este ano o Día das Letras Galegas, verdade que sí, Fátima, que queremos xa que nos presentes a esas maravillosas pandereteiras, ti entre elas, Pois aquí estou, maravillosas son elas, compañeros, e che digo, xa me gustaría a mí enterarte que teñen estas mulleres que o levan desde nena, xa me dicían que levan tocando toda a vida, porque xa dicimos que as cantareiras, o xeito que tiñan de divertirse era coller a súa pandeireta nos momentos libres por disfrutar. Maruja, como disfrutades, Como disfrutades tocando, non me dijas? Moi ben, nos aquí pasámoslo moi ben sempre. Cantos anos levades tocando xuntas? Pois xa levamos aí uns 16 ou 17 anos, máis ou menos. Pero dicíame que pasou o tempo voando. Pasou o tempo voando, a verdade é que pasou moi rápido, sí. E como vos sentistes cando vos enterastes de que este ano nos fabricaban as letras galegas a vos? Pois é unha alegría inmensa. A verdade é que moi orgullosas e moi contentas e xa era hora, non? Tantas e tantas mulleres que durante décadas levaron esa tradición ás fillas, ás netas, e agora que por fin se lle recoñeza que grazas a elas temos toda esta tradición. Sí, gracias a elas que foron pasando as coplas dunhas a outras e chegou aos nosos días. E vos tiveste a sorte, ademais, de participar nun videoclip. Que ese videoclip que estamos vendo agora na televisión de Galicia, da Xunta de Galicia, polo vosso día, como foi iso? Foches ti unha delas e a outra Maruja, non? A outra Maruja, sí, a miña compañeira. Sí, pois é unha experiencia fantástica. A verdade é que chegamos ali e case ainda non sabíamos ao que íbamos, é unha sorpresa grandísima. Repetiríades? Repetiríamos, claro que sí. E vou falar, porque temos por aquí tamén a unha rapaciña moi nova, vou pasar por detrás do compañeiro para non interrumpilas a elas. E teño por aquí a Inés, moi boa tarde, Inés. Hola. Bueno, ti cantos anos tes? 13. 13 aniños, estás rodeada de veteranía, porque temos aquí a estas mulleres. Como é tocar con elas? Pois é moi bonito, porque enseñanche cousas de antes, cousas que, pois, nós non sabemos, porque, bueno, somos máis novos, pero é moi bonito que nos enseñen así esas cousas. E ti crees que agora entre vós, entre a rapazada máis nova, está de moda isto do tradi? Sí, ahora, ademais, con as letras galegas, eu penso que pouco a pouco se vai ir volvendo máis de moda. Estamos collendo ese gustirrín pola pandeireta que é tan nosa que está moi ben que o collan as novas xeracións, non? Sí, é moi bonito todo isto. E decían os compañeiros que hai que tratar de estendelo todo o ano, non? Igual hai que dicirlle á xuventude que os que non estén a tocar aínda a pandeireta que se animen, non? Que se pasa moi ben. Sí, demasiado, cando pois ao mellor olvídanse as cousas que te pasaron malas no día ou calquera cousa. Chegas aquí, poste a cantar e a tocando a pandeireta e olvídase todo malo, non? Sí. Vou por aquí e vou falar con Maruja. Ahora está ocupada porque lea que saca agora a cantiga. Maruja, vou te interrumpir. A ver, dime. Decíasme antes, como foi eso de participar no videoclip homenaxeando e representando un pouquiño as pandereteiras? Pois mira, foi por unha casualidade, pero volvería a facelo. Gustoume moito. Foi emocionante. Moi emocionante, de verdade. Que significa para ti que este día, este 17 de maio? Ui, pois eu que sei, moito, non sabría explicar. Fátima. É moi bonito, moi bonito. É moi bonito que se recoñeza a todas as xeracións, verdade? Exacto. Dime, compañeiro. Rápido, non sei se está por aí Guillermina. Efectivamente. Guillermina, teño aquí. Che, Guillermina. Que me botou antes. Pois mandalle un enorme bico o seu neto Omar, que se puxo en contacto comigo para Guillermina. Mándache un bico enorme o teu neto Omar. Non me dixo. Ai, sorpresa. Mandou unha mensaxe ao programa para que te mandemos un bico. Thank you very much. Thank you very much, Diela. É tremenda, Guillermina. Bueno, outro besiño para todos. Un biquiño para os do Hora Galega. Para A Rocío e Espiño que nos están agardando no plató. Para todos os da Hora Galega. Un biquiño. Bueno, compañeros, pois eu quedo aquí porque non hai maior orgullo que despedirme con elas, pas cantareiras. Veña.
ímolas cansar, pero o mellor podíamos pedir aí para despedir Rocío, que se quede un cachiño cantando, escoitámolas un pouquinho. Este é o mellor legado que podemos ter. A mellor despedida que tivemos nunca na hora galega, oiche? Nos volvemos mañá contra 7:20, 7:20 e pico, aí estamos, vale? É como cada día, grazas por estar aí sempre e quedade escoitando esta maravilla. Guaca.